Benvidos, para empezar. Este primeiro painel das xornadas de hoxe chámase Quen é quen na cultura local. Vale? Falar un pouquiño de quenes somos nós, que é o que facemos, que é o que queremos, que é o que pedimos, e logo vamos a intentar aí charlar e ver que podemos sacar en conclusións. En representación do taller de teatro Clámide aquí de Vilagarcía. Somos un grupo de teatro aficionado que llevamos 31 años haciendo teatro. Y nosotros nos dedicamos a parte de nuestro tiempo libre a hacer teatro, a hacer reír al público y, bueno, desconectar un poco de nuestro día a día. Y bueno, ya así llevamos 30 años trabajando. Asociación Ilira Teatro, dedicámonos tamén ao teatro, somos unha asociación máis pequena. Estamos a ensaiar en Fonte Carmoa, pois nun espazo no que, bueno, realmente estamos contentos, salvo polas inclemencias do tempo que fai do espazo un espazo frío. Estamos actuando moito máis fora que dentro de Vilagarcía, precisamos espazos pequenos, o auditorio énos un espacio demasiado grande. Estamos a expectativa a ver se a Casa de Cultura se recupera e a ver que podemos aportar a esta xornada. Eu veño en representación de Pés de Barro. Creámonos hai 2 anos, dedicámonos a potenciar o que son as danzas. Temos 2 cursos ao longo de todo o ano, aparte de outras actividades. Estes cursos son danza tradicional e danzas do mundo. Pensamos que as institucións somos todos, entón nós estamos nesa loita. Facemos a nosa actividade no liceo, unha especie de convenio que nos marcamos eles e nós. Bueno, nós somos Arousa TV, en sí non somos unha asociación cultural, pero sí intentamos transmitir o que se fai en Vilagarcía en todos os ámbitos a través dun canle online de televisión que se chama arousatv.com. Detrás hai unha productora que no seu momento tuvo que irse fora de aquí e douse conta que a través de internet non había casi contidos relacionados con Arousa, non sendo a época na que fomos portada por narcotráfico, logo non había moito máis que ver. A idea é, pois, ter unha fiestra de cara ao exterior de todo o que acontece. Obviamente hai lugar para a cultura e nos ofrecémonos para que o que vos fagades transmitilo. A máxima é a de Gabriel García Márquez, que di o que non se comunica non existe. Pois basado en eso, non creamos contenidos, pero sí intentamos transmitilos desde un punto de vista completamente objetivo. Entonces, aí estamos, para o que queirades e necesitedes. Chámome Anxo Pastor, dirixo a Galería de Arte Arcana. A Galería de Arte Arcana, inda que é privada, pois ten colaborado tamén con algunha institución que está aberta a todo tipo de propostas artísticas de diversas, inda que o seu enfoque é plástico, tamén se fan, pois, exposicións referentes ca poesía, con outro tipo de arte. Ellos, uno se llama La Taza Lunar, que es como una asociación que hace proyectos culturales para principalmente ONGs, o para que recauden fondos o para que se difunda su labor. Participamos aquí en Villagarcía solo con Cruz Roja, en Santiago con Fundación Andrea y con otra ONG, y eso, hacemos proyectos para que ellos recauden fondos. Tenemos otro proyecto que se llama La Taza Lunar Books, que es como un editorial que publica historias e ilustraciones en soportes de todo tipo. Bueno, es un festival que nació de forma alternativa, apostando un pouco por las bandas máis noveles. Hacemos unha valoración de todo lo que fueron estos años del festival y la repercusión que ha tenido a nivel mediático, tanto nacional como gallego. Y organizamos en Vilagarcía desde hace 5 años el Festival Proxeta de Fotografía. Actualmente es el único festival de fotografía de la provincia de Pontevedra. La propuesta del Proxeta es que la gente se encuentre con la fotografía por la calle, ¿no? Procuramos siempre hacer exposiciones al aire libre, instalar una gran pantalla gigante para proyectar trabajos de fotógrafos prácticamente de todo el mundo. Entonces la idea es un poco hacer este triángulo, Portugal, Galicia, Brasil, ¿no? Seguir remando contra corriente, ¿no? Que cada vez las subvenciones están cada vez a menos, ¿no? Y por eso digo que estamos ahí sobreviviendo, pero seguiremos. Comezamos aquí en Vilagarcía no 2008, realmente empezamos un pouco antes, pero digamos como asociación no 2008, e adicámonos a recopilación de material gráfico, audiovisual, sonoro e documental sobre Vilagarcía. De tiempo xa que estaba metido en historias así culturales, desde el cine club, pasando también por exposiciones que se habían hecho de fotografía en la rúa, tal y cual, pasando incluso por el barrio de San Roque, que se había pintado, aquellos... Y entonces, bueno, ahora echaba un poco de menos también que no hubiese, no que no hubiese, por eso quería entrar yo en este mundo para ver si hay sitio para poder desarrollar así las, sabes, lo que anda por la cabeza. Participo un pouco nos colectivos que me invitan, e sobre todo pois, no estudio, son un pintor de soedade, e non, o sea, non estou en ningún acto destes, veño de xente, un pouco a ver que decides. Eu son Luis Camba, Xosé Luis Camba, desde fai 40 anos, que dinse moi pronto, Jorge Carlos Berride, que aproveito para lembralo, e eu empezamos unha iniciativa, unhas seis iniciativas, a partindo daquel muro que se 40 metros que se pintou, digamos, alí na rúa de San Roque, e dende aquela, pois, estuvemos sempre, de alguna maneira, facendo, compartindo, facendo moitas cousas, hasta que nun momento determinado creemos que eran outras xeneracións as que tiñan que facer, empuxar, non, por este, digamos, imprescindible carro da cultura. A idea fundamental de Casa Escola é vertebrar, de alguna forma a relación entre o que son os pais e os docentes, non? Toda a comunidade escolar en xeral, non? Tanto alumnos tamén, evidentemente, os rapaces. Básicamente utilizamos como fío conductor de todo este proceso de interrelación a lectura, non? Mantemos un club de lectura mensual. Llevamos anos intentando facer que eses dous espazos, que son a educación e a cultura, se encontren, non? Hai moito que facer nese terreo. Desde hai un par de anos, pois, asentamos un pouco en, bueno, 3 aniños aquí en Vilagarcía, cun local que tamén está en reconversión, non? A idea era, pois, intentar animar e axeitar un pouco a vida cultural, social e fundamentalmente económica, porque creo que hai que levar un pouco tamén a eso, a producción industrial, en parte, non? Intentar xerar contidos tamén que ao final, pois, teñan un pouco un activo económico e que fagan pouso, e é complicado, pero bueno, estamos aí, peleando. Tamén estamos un pouco pa sumar dentro do que podemos, non? Bueno, tenemos Fotoxoguete, tenemos Lo Más Mínimo y a Casa Bella, que son los tres proyectos en los que estamos, pero bueno. Vengo aquí como fotógrafo. Que facedes como fotógrafo? Nos dedicamos a la fotografía como autoría, nada más. Que levamos, pois, máis de 25 anos xa facendo teatro aficionado por aquí, pola zona e por Galicia, en ámbitos xerais. Levamos tamén moito tempo peleando coas institucións polo tema de que hai pouco movimento cultural para as asociacións pequenas e das vilas, pero que a cultura a pequena escala é a que move realmente, é a que move as vilas. Pensamos que hai que intentar potenciar desde o Concello o que en Vilagarcía sempre hubo, que é unha movida cultural que é bestial, pero bestial realmente, a todos os niveis, non?